A sala Arcos Moldes no Auditorio Rianxeiro quedouse pequena para acoller a preestrea de A Leituga, a última montaxe da compañía M2. A peza, dirixida por Víctor Duplá, trata da problemática das relacións familiares e o reparto dos coidados dun pai que leva en coma varios anos. Se va a encontrar unha historia de 5 personajes, que es Entre o elenco de actores que protagoniza esta obra figuran caras moi coñecidas do teatro e do audiovisual galego, como é o caso de Antonio Durán Morris, María Vázquez, Xosé Barato, Mercedes Castro ou Federico Pérez. Foi unha proposta desde Víctor Duplá deste espectáculo e eu acollín como algo donde el tiña xa feito o reparto e me pareceu estupendo. E sí, pode ser un reclamo, sin lugar a dudas, como é o caso de Morris, de Fede, de María. E eu creo que, bueno, hai xente que sinte esa curiosidade e que ama o teatro, que iso é fundamental. E esta é unha peza, é teatro puro, non é, digamos, o Club de la Comedia, que a veces se asocia un pouco aos famosos con esa característica, non? E isto non é teatro de texto, un bo texto. Ao final gustache interpretar cousas diferentes porque poste na pel de moitas persoas diferentes, entonces que o fagas en teatro, en cine ou en televisión, pois é un pouco cambia a forma de facelo, pero non, ao final o bonito é eso, servir de canal para contar historias. O teatro o que ten é que, digamos que o proceso é máis un pouco máis largo no tempo, podes te parar un pouco máis, explorar cousas. A televisión hoxe en día, como a vida mesma, todo está máis, todo ten máis presa, pídenche que resolvas antes, entonces a tele nese sentido. Pero bueno, eu disfruto en calquera das... Se me chaman para o circo tamén disfrutaría. A preestrea en Rianxo producíase ademais no marco da residencia teatral que a compañía está a desenvolver no Auditorio Rianxeiro, ultimando a montaxe e os ensaios finais previos á estrea oficial da obra, que terá lugar o vindeiro 6 de abril no Teatro Rosalía de Castro da Coruña. Despois da súa estrea na Coruña, a montaxe, unha das máis agardadas da tempada teatral, iniciará unha xira polas principais cidades e vilas galegas, con actuacións xa pechadas en Ourense, Vigo, Vilagarcía ou Outes, entre outras.